aquí para a parte do norte falase ca C, e de aquí para a parte de abaixo é onde empezamos a falar co seseo, e canto máis se vai para abaixo, máis se usa o seseo indo, na parte de Muros, na parte de Ribeira, na parte de Camelle, Camariñas, e eso usa máis o seseo que nós. A gajeada xa é un poquinho máis por todo. O seseo, si, o seseo empeza neste pueblo e vai para abaixo, hasta a parte de Nollo ou por aí. Depois de aí para abaixo xa empezan a falar como no norte, xa máis café, máis con eso, máis o castellano. Na parte mariñeira sempre hai unhas formas de falar que non se usa no interior, non? Usámolas nós como frases que temos feitas relacionadas ao tempo. Por exemplo, aquí mira, aquí temos frases feitas que, por exemplo, neve no castelo, nordeste a jodelo. E é verdade, se supónse que cando é iso, que os ventos son os de terra, os da neve, e cando a neve chega aquí aos montes aquí, normal, é porque haber moito nordeste, son resveites. Alba rubia, vento ou chuvia. Cando a alba ven así, toda amarilla, que é porque vai haber vento ou porque vai haber chuvia. Si, mira, por exemplo, Corme, que está na nosa ría, que estamos cerquiña ben ves un do outro, pois xa usa palabras, por exemplo, chama a peixes por outros nombres que nós xa non usamos. Por exemplo, mira, vou che dar dous ou tres exemplos. Nos aquí, o badexo, chamamos de badexo, ou chamamos de sarreta. Eles non, eles xa chaman crubela. Depois hai outro peixe que nos chamamos de os vellos. Eles xa chaman farros. Nos, a nécora, que é moi conocida, que vos fago máis fácil, é moi conocida, nos chamamos de nécora. Eles chaman de andaricas. Para ser puertos que estamos lindantes, aunque parezca mentira, xa eles usan unhas palabras e nós usamos outras. Nós, por exemplo, as pilas de Perello chamamos de riseiros. E claro, esas palabras só las sabemos os mariñeiros porque as usamos. Esas palabras por aí non se usan. Cando hai moito vento, se vos fijades, no mar hai como unhas especies de olas blancas. A esas chamamos de rotas ou crevitas. Por exemplo, nosa niebla chamamos de borraxeira. Normalmente por todos os lados chaman néboa ou niebla, e nós non chamamos de borraxeira. Son palabras de aquí, do pueblo, que usaban como te dixen antes os vellos. Non, nestes pueblos normalmente o gallego. Aquí o 95% tranquilamente usamos o gallego. E o meu fillo fala o gallego. Xa sempre dixen que lle iba a enseñar o que eu sei, non o que non uso. E a miña muller fala o castellano, eu falo o gallego. O meu fillo ten 3 anos, as palabras que di, falas como a min, coa cajeada que o seseo, non cambia nada. Non, claro, porque o que ele aprende o que lle enseño eu. Se eu lle falo cajeada, e máis que o seseo, o neno aprende o que lle digo eu, claro. E para min é un placer, que siga a generación do seu abuelo, do seu bisabuelo e do pai. Despois, se ele quer aprender mellor o castellano ou o gallego normativo, Dios me libre quitarlo, eso desde logo. Pero desde logo que para min é un placer que poida falar o mesmo co pai e o mesmo co abuelo.